Ola, son Sofía e este é a miña avoa Chon e hoxe vamos facer filloas, xa que é un plato moi típico na súa casa. Que ingredientes hai, avoa? Pois botámoslle huevos, leite, auga, fariña e un pouquiño sal. Agora botamos os huevos. E cuántos ovos son, avoa? Bótolle 4, porque como imos facer pouquiñas, pois bótolle 4, depende da cantidad que se faga. Se quere fer máis cantidad, hai que lle botar máis huevos. E agora botámoslle unha pouquiña auga. E agora botámoslle o leite. E cuánto leite lle botas? Máis ou menos. Isto vai a olla, agora botámoslle un pouquiño sal. Así. E agora a fariña. E logo da fariña batimos. E agora batimos cun batidor. Eu uso este de mau, porque a batidora eléctrica fai moita espuma, entonces este vaime moi ben. Entonces sempre fago con este de mau. Bueno, agora terminamos de remover, xa, de remexelas. Agora imos preparar o insope que lle chamaban antiguamente, porque hai xente que unta a sartén con mantequilla, pero a miña mamá facía así e eu sigo facendo igualmente como o facía ela. Chamase un insope, para untar a sartén con pouquiño aceite para que non se nos peguen as fillogas. E avoa, vamos facer aquí as filloas. Non, vámolas facer na cociña de butano, porque aquí non teño sartén para vitro. Entonces saleume moi ben na de gas, entonces ímolas facer ali. Pois entón vamos. Entonces vamos para lá. Esta é a túa cociña, avoa. Esta é a miña cociña onde curamos os chourizos. E é onde fago as fillogas na cociña de butano, porque me salen moi ben. Entonces vámolas facer aquí. Avoa, onde poño isto? Aí encima agora, vamos por o aceite a aquecer. Aínda podemos remexer un poquinho máis o amoado das filloas. Agora vou botar un pouquiño aceite e botámoslle unha corteza de pan para lle sacar o tasto ao aceite. Botámoslle aí esa corteza de pan para que se... Agora o pan xa está tostadiño e sacámolo e botamos o aceite aquí e vamos untando a sartén para que non se nos peguen as fillogas. Agora untamos a sartén ben untadiña con aceite e agora collemos un pouquiño amoado e botámolo na sartén. E agora esperamos que se cociñe por baixo e despois damoslle a volta. Avoa, e tú con cantos anos aprendiche a facer filloas? Xa hai moito tempo, cando era moza. Tería 17 ou 18 anos, faías ca miña mamá. E agora xa lle demos a volta. Agora esperamos que se coza por ese lado e despois xa sacamos para o platiño. E así con todas, non? Claro, así con todas. Agora nesa taza temos un pouquiño de azúcar e según a imos sacando ao plato, imoslle botando un pouquiño de azúcar. E xa están listas para comer.
Vale, a primeira. Bótolle o azúcar. Bota. Cuánto lle boto a boa? Un pouquiño máis, para que digan algo dulces. Bueno, xa estamos acabando as filloas. Están listas para comer. Para as filloas. Pois sale, a comer. Están ricas. Moi ricas a boa. Vale. E tú cando sueles facer estes platos? Os domingos, cando ven os meus netos a comer, que lle gustan moito.